Ola, artistas e soñadores do cole. Sabedes que a arte non sempre é igual? Ao longo da historia, o ser humano foi cambiando a maneira de crear. Pero as emocións sempre estiveron aí, agardando dentro de nós, listas para saír en forma de cores, sons ou movementos. Imos viaxar polo tempo para descubrir como cambiou a arte e como a arte cambiou o que sentimos. Imos moitos anos atrás, á prehistoria. Non había escolas, nin museos, nin artistas con nome. Pero as persoas xa sentían cousas moi fortes: medo, alegría, esperanza, amor. E como expresaban o que sentían? Coas súas mans. Pintaban nas covas, facían esculturas pequenas, decoraban obxectos. Non o facían para ser famosos, senón porque era unha maneira de falar sen palabras. Entón a arte era como un sentimento compartido? Si, todos participaban. A arte era colectiva, anónima e feita en grupo. Na Idade Media, os artistas traballaban nas igrexas e grandes catedrais, agrupados en gremios profesionais, e seguían sen asinar as obras. O importante era o que se sentía ao velas, non quen as fixera. A arte servía para inspirar a fe e a admiración de Deus. Agora imaxina que a nosa máquina do tempo nos leva ata o Renacemento. De súpeto, o artista comeza a mirarse ao espello e di: "Eu tamén son importante e quero que o mundo vexa o que levo dentro." Agora o artista ten nome e asina as súas obras. Exacto. O artista convértese nun creador con ideas propias. A arte xa non é só oficio, é pensamento e emoción. Cada trazo, cada estatua, cada melodía transmite o que sente quen a fai. A pasión, a tristeza, a curiosidade, a beleza. Así nace o artista co seu propio estilo. Si, e nos séculos seguintes, no barroco, no romanticismo, a arte vai ser un espello das emocións humanas. Os cadros xa non falan só de deuses nin de reis, falan da xente que sente coma ti e coma min. E agora chegan as vangardas. Xa non importa se algo é bonito ou feo, o importante é o que nos fai sentir. Todos decidiron romper coas regras e crear. Pero se rompe as regras, iso tamén é arte? Pois claro que si, porque a arte do século XX en diante é liberdade e emoción pura. Non importa tanto o que ves, senón o que sentes cando o ves. Cada obra é unha porta a un sentimento: alegría, rabia, medo, sorpresa, amor, etcétera. Daquela, a arte tamén serve para entender o que sentimos? Exactamente, axudamos a expresar o que non sabemos dicir con palabras. Un mural, unha canción, unha foto poden facer chorar, rir ou pensar. A arte dálle forma ao que levamos dentro. E así remata a nosa viaxe. Paseamos polas covas, polos castelos e polas rúas modernas. O modo de entender a arte cambiou, pero o que non cambiou nunca é que a arte é emoción. Porque a arte vive no corazón das persoas. Exacto, así que cando debuxes, cantes, bailes ou investigues algo, lembra, estás facendo historia e emoción. Grazas por escoitar Emoción Arte. Ata a próxima, artistas.